O gran traballo que fan dende o CIN do Salnés é recoñecido pola Secretaría Xeral para a Igualdade, que o situou no posto máis alto para optar ás súas subvencións. Esta puntuación é grazas ás numerosas profesionais coas que conta o CIN, xa sexan psicólogas, asesoras, orientadoras ou axentes de dinamización. Os criterios que puntúa a Secretaría baséanse en 2 puntos comúns e específicos. Como temos un equipo moi amplio que bueno, é unha felicidade poder ter un centro así, pois hai moita atención, moito tempo de atención en todos os concellos. E o número de usuarias de especial vulnerabilidade que, bueno, sobrepasamos con moitísimo, entonces acabamos o tope do mínimo que se exixe para un CIN destas características como o noso. As axentes de dinamización foron unha das claves da puntuación da Secretaría, xa que grazas a elas as mulleres reciben a axuda necesaria para reincorporarse ao mundo laboral. A veces, a parte do traballo psicolóxico que hai detrás, o do traballo xurídico de asesoramento, necesítase tamén poñer un pouquiño de non sei, autoestima, elevar un pouquiño a autoestima e poñerlas no cauce de poder reiniciar a súa vida e poder sair adiante autónomamente. Outro dos puntos fortes é que o CIN funciona como rede, chegando a todos os concellos e permitindo que as mulleres poidan asistir aos centros de outros municipios. O CIN da Mancomunidade chega aos núcleos rurales, chega a todos. O asesoramento xurídico que prestamos, a atención psicolóxica e todos os servicios chegan a todo o mundo. Son moitas as actividades realizadas polo CIN para axudar as mulleres e concienciar a poboación. Mandamoslle varias temáticas, neste caso mandamoslle como empregar a linguaxe inclusiva e que vexo no YouTube, porque entendemos que as novas tecnoloxías e a igualdade, pois hai que traballar que os menores acceden ás novas tecnoloxías, pero que están vendo, que estereotipos están transmitindo e que sexan críticos, porque ao final as crianzas son as que teñen que ser críticos tamén, non? Porque nós non podemos como pais e nais estar todo o rato vendo o que están a facer. Por todos estes motivos, a Secretaría Xeral para a Igualdade situou o CIN no primeiro posto, destinándolle unha subvención de 82.000 euros.